O Concello de Poio e o Motoclub A Rosa dos Ventos están traballando conxuntamente para conseguir que os motoristas se sintan cada vez máis seguros nas estradas e para logralo xa teñen en marcha a primeira iniciativa. Chegamos a un acordo co Ayuntamiento de que a partir de agora pois todas as carreteras que discurran polo Concello de Poio sean competencia do Concello de Poio se pinten con pintura antideslizante, non? Eu creo que é bastante importante para a seguridade e esperamos que outros clubes ou outras asociacións tomen un pouco tamén o exemplo de falar cos seus ayuntamientos donde Poio sea un referente para decirlle se pode facer se se quere, non? A Rosa dos Ventos tamén quere facer unha pequena homenaxe a todos os motoristas que perderon a vida na carreteira e por iso, coincidindo coa celebración do 10º aniversario da súa popular concentración, o Motoclub inaugurará unha escultura. O plantexamento que se fixo a Diputación era se eles podían, a través da Escola de Canteiros, asumir o deseño e a realización desta peza e participaron desde o primeiro momento, a peza xa está en execución. A idea inicial por parte do clube é que o 10º aniversario da concentración motera de Rosa dos Ventos comece precisamente coa inauguración desta escultura, non? A concentración do Motoclub poiense levarase a cabo o segundo fin de semana de xullo e a organización espera que asistan máis de 2.600 motoristas, un evento que volverá a demostrar que os veciños de Poio seguen devorando o asfalto co ruxir do seu motor.